facer unha valoración positiva da xornada de folga do día de hoxe. Creemos que a participación é moito máis amplia que no propio día 5. Creemos que as empresas, prácticamente todos os traballadores, saíron para fora, están no piquete. As villas da Xenreira e hoxe sairemos de arrasadeira. Desde a última movilización do día 5 hasta a hora do día 12 por parte da patronal non houve ningún acercamento nin siquiera ninguna chamada, o cal nós temos que poder seguir facendo o chamamento a que as próximas xornadas de folga, que son o día 18 ou 19 da próxima semana, pois cada vez isto se intensifica máis para presionar que a propia patronal entre en razón e que os puntos que nós estamos pedindo, que é o incremento salarial, a IPC real, o tema da subrogación, a non modificación da xornada e todo eso, pues estén encima da mesa, que son puntos que nos, para nós son irrenunciables, e polo tanto, si estes puntos non se chega a conseguir e nas próximas xornadas do día 18 e 19 isto non se clarifica, lóxicamente pois radicalizaremos máis aínda as mobilizacións e incluso non descartamos seguir unha folga indefinida.